son Itziar Díaz e hoxe vou facer unha nova ecoidea. O que imos facer é que con un brick que se iba a desbotar ao lixo imos convertilo nunha carteira. Agora mesmo vou explicar os materiais que vamos precisar. Os materiais que vamos precisar para facer esta ecoidea van ser unhas tesoiras, velcro de doble cara se autocolable mellor, senón podemos utilizar superglue que sexa para colar, cinta de pintor ou fixo, o que teñades na casa, un pano para secar e o noso brick. Pode ser tanto de leite como de zume como do que queirades. Eu neste caso xa o decorei por fora para que quedara máis bonito. Bueno, o primeiro que vamos facer é estirar o noso pano. Por que? Porque calquera brick o que temos que facer primeiro é lavalo. Vamos botarlle auga, enxugalo ben para que despois non cheire mal. Entón, hai diferentes modalidades de bricks. Case todos teñen dúas lapelas aquí arriba e o que vamos facer é despegalas. Na parte do cu, algúns como este teñen as lapelas, pero outros non. Os que teñamos as lapelas os vamos despegar. E vamos a aplanar o noso brick. Os que non teñan lapelas no cu non van facer este paso. Nós vamos a intentar facer este paso e pegalo e aplanalo o máximo posible. Todos os bricks teñen por aquí arriba unha marca, unha dobrez. O que vamos facer é cortar esa dobrez cas nosas tesoiras. Despois, temos na parte de abaixo, os que teñen o cu plano, o que van facer é un corte co cúrter e quitan todo o cu. Os que tiñamos as lapelas, o que vamos facer é por esta marca, por esta dobrez, vamos cortar todo o brick. E vamos a escurrir a auga que teña o brick. Vamos a pasar o pano por dentro e secar o máximo posible o noso brick de leite. Volvemos a estirar o pano e, como vedes, pásame a man polo medio. O seguinte paso é que imos facer a nosa pestana, o noso peche do brick. Como vedes, aquí temos dúas marcas, entón o que vamos facer é cortar por aquí, cortamos por aquí, como vedes aquí queda a nosa pestana, e imos quitarlle toda a parte de diante. O meu consello é que sigades as marcas, as dobreces do brick, que son moi intuitivas. Entón, quitamos esta parte e xa teríamos a nosa pestana, que isto vai a ser o noso peche da carteira. Temos o brick ben aplanado. Entón, estas dobreces que están cara fora as vamos a meter cara adentro. E o mesmo no outro lado. As metemos cara adentro. E o seguinte paso é que a parte de abaixo a vamos dobrar ata onde está a pestana. De feito, eu aquí cortei un pouco máis, quitolle este sobrante e vamos dobrar a metade. Os que teñades as crianzas, neste paso vades ter que axudarlle un pouquiño porque está un pouco duro. Aplanamos o máximo posible e teríamos a nosa carteira. Pero que pasa? Se agora abrimos, isto está aberto, caerían nosos cartos. E agora entra en xogo a cinta do pintor. O que vamos facer é a despegamos e cortamos máis ou menos o ancho do brick. Cortamos e vamos pegar un lado con outro. Poñemos neste lado, pasamos ao outro lado o máximo posible e xa teríamos pechada, pero para que quede máis bonita vamos facer o mesmo procedimento nos dous lados. Entón, cortamos máis ou menos o longo do brick, poñemos neste lado e pasamos para o outro e o mesmo neste lado, máis ou menos o longo do brick. Cortamos, pegamos por este lado e pasamos para o outro. E agora mesmo non nos caerían os cartos.
Pero que pasa? A nosa carteira está aberta. Que vamos facer? Pois aquí entraría en xogo o velcro. Eu teño o autocolable. O que vou facer é despegar esta pestaniña, a pego na pestana, descolo a outra parte e presiono forte na outra parte do brick. Aquí cas crianzas temos que axudarlles un pouco porque nunca teñen a forza suficiente e xa teríamos a nosa carteira lista. Se tedes nenos pequenos, crianzas, podedes pegarlle antes de facer todo isto papel reciclado ou follas de periódico e que despois eles o pinten ou decoren como queiran. Espero que vos gustara esta ecoidea e agardo que me mandedes fotos das vosas carteiras.